Os últimos episodios violentos con pelexas e altercados en pleno centro da vila de Ribeira motivaron as queixas veciñais que demandan un reforzo da seguridade. Conscientes desta situación, dende o Concello xa trasladaron á subdelegación do Goberno a necesidade de incrementar o número de axentes da Policía Nacional no municipio, ao tempo que traballan na ampliación do cadro de persoal da Policía Local. Reiteramos a solicitude tanto ao Goberno do Estado como á Delegación do Goberno de que o cadro de traballadores que ten a Comisaría de Policía Nacional de Ribeira ten que aumentar. Por outra banda, tamén dentro do Concello de Ribeira, dende que estamos gobernando, pois dicir que se aumentou o número de axentes da Policía Local, concretamente en 3, nestes últimos 2 anos, 3 fixos que traballan durante todo o ano, e que ademais agora no verán acabamos de incorporar a 8 axentes que van a desenvolver o seu traballo de aquí a finais de ano. É dicir, durante 6 meses vamos a ter 8 axentes de policía, auxiliares, para que se reforce toda a seguridade cidadá e tamén pois, facer todo tipo de eventos que hai en Ribeira. Sabemos que hai agora mesmo pois, encontro de embarcacións tradicionais, festa da Adorna, festas de verán, Santa Uxía, pero tamén moitísimos eventos deportivos e culturais que necesitan ese aumento de plantilla de policía local, non? Ademais do incremento do número de axentes, o Executivo traballa en estreita colaboración con asociacións veciñais e entidades sociais para establecer dispositivos especiais de vixilancia nas zonas máis conflitivas e combater dende a base o incremento da delincuencia relacionada especialmente co consumo e tráfico de drogas. Estamos traballando estreitamente pois, con entidades sociais, non, como pode ser, por exemplo, a Asociación de Veciños e Veciñas de Banda do Río, onde pois, temos reunións periódicas para ver cales son as demandas que nos fai a propia veciñanza e tamén establecer dispositivos de vixilancia especial. E nese sentido, pois, estamos intentando reforzar as patrullaxes da Policía Local naqueles puntos que son máis conflitivos, pero tamén entendemos e sabemos que é necesario que a Policía Nacional conte con máis axentes para que poidan facer fronte a todas as incidencias que se producen no noso municipio, non? Dende o Concello reiteran, ademais, ao Goberno do Estado a demanda de eliminar a taxa de reposición para poder destinar máis persoal ao reforzo da seguridade.